A normativa europea obriga que no ano 2020 tratemos o 50% dos residuos urbanos mediante reciclase ou reutilización. Estas cifras serían imposibles de acadar se si non temos en conta os residuos orgánicos, xa que en Galiza supoñen o 53% do total da bolsa do lixo. Tendo en conta esta realidade e a dispersión da poboación na provincia, a Deputación de Pontevedra vende por en marcha o Plan Revitaliza, que consiste na reciclase dos residuos orgánicos mediante o sistema da compostaxe no lugar onde se producen.